aviso sanitario, rápido. Un tirador vai con uniforme de visitante. Un tirador vai con uniforme de visitante. É aquí. Creo que descubrín o tirador. Vai cara ao edificio. O sospeitoso é un home branco, pelo castaño claro. Que protexan a sala. Xa! Aquí, control, démoslo a vista. Non. Recibido, despléguense todos los agentes. Sospechoso visto de todo el edificio positivamente. Equipo 2 en contacto visual. Empezó una praga, no entendí. Sí, entendo. Arriba. La sala de detención é por aquí. Polo pouco que sabemos do incidente, non houbo feridos a causa do ataque. Ainda intentamos esclarecer que o atentado estaba directamente relacionado coa autorización de visados para os visitantes. Habemos poñeros ao corrente en canto teñamos máis información. Directo desde o Centro de Embaixadores da Paz, Chad Decker, informativos WN. Ehi, fargagliaccio ti. Ata logo. Hola. Che hai? Deronche o visado hoxe. Deron. E que che pareceu Nova York? Ando a ver se entendo como vai isto da terra. Xa, eu tamén. Falei hoxe co Consello. Readmitíronte no programa de embaixadores. Falas en serio? Sí. Que iso... viñeches ata aquí só para contar. A verdade, houbo quen me dixo que a pizza está de vicio. Grazas, axente Evans. Tal vez a xulguei mal. Xa o levamos nós. Como dixo? É complicado. Agora ocúpanse